Nesta parcela de Marxón, en Vilagarcía, vanse construir 10 vivendas públicas destinadas á venda. Un 30% destes fogares vanse reservar para persoas de entre 36 e 45 anos con fillos. Outro 25% será para menores de 36 anos. O 30% das vivendas desta promoción serán adxudicadas en réximen de compra a unidades familiares entre 36 e 45 anos que teñan fillos a cargo e que, por suposto, estén inscritos no rexistro de demandantes deste Concello de Vilagarcía. E un 25% serán adxudicadas en réximen de compra para menores de 36. Anunciou neste mércores a conselleira dende a propia parcela no mesmo día no que saíron a licitación as obras destes fogares. Hoxe mesmo sai publicado no perfil do contratante, está colgado no perfil do contratante a licitación destas 10 vivendas de promoción pública, destos 10 fogares, por preto de 2 millóns de euros para que dende xa mesmo as empresas constructoras comecen a presentar as súas ofertas. Martínez Allegue di que se axilizarán o máximo os trámites para que estas vivendas sexan unha realidade o antes posible. A conselleira fala dunha promoción de calidade accesible e con criterios de eficiencia enerxética e sostibilidade. Todas as vivendas que estamos a construir terán eficiencia enerxética A+, como se denomina agora, é dicir, non só coidarán o noso medio ambiente, por suposto tamén, senón que serán un aforro para as futuras facturas de suministros dos seus usuarios. Estas vivendas vanse construir nunha parcela cedida polo Concello. O alcalde agarda máis colaboracións deste tipo no futuro. Todas as administracións temos que traballar para, según as nosas posibilidades, pois botar o noso gran de area. Xa o trasladei a conselleira no seu día e o volvo a repetir agora, que o Concello de Vilagarcía, así como puxo esta parcela a disposición, no momento que teña oportunidade de ter máis parcelas en calquer desenrolo urbanístico, ende logo, pois vamos a ter mantendida para tratar de todavía ter máis vivendas. Ademais, en Vilagarcía, a Xunta está tamén a desenvolver en colaboración co Concello un proxecto de interese autonómico no ámbito das Carolinas, onde se urbanizará solo para posibilitar a construción de 350 vivendas, o 80% protexidas. A actuación está en fase de redacción do proxecto a piques de someter a tramitación ambiental.